Bueno, a verdade é que é unha valoración moi positiva o acadar un concelleiro máis e saber que, bueno, pues que os cambadeses e as cambadesas depositaron a súa confianza no Partido Socialista aquí en Cambados. En principio, quero falar con todos os meus compañeiros e compañeiras de goberno e non vou adiantar nada antes de falar con eles. Está claro que tenemos que sentarnos e falar pois do que vai ocorrer en Cambados sempre polo ben dos veciños e das veciñas do noso pobo. Claro que neste caso parece que non vai ser un cuatripartito, non? Entón, se pode reeditar? Se podería reeditar, pero había moitas cousas que había que cambiar, mellorar e que realmente nós estábamos moi a disgustos, pero que hai que aclarar moito as cousas e sobre todo hai que ser leais, que a moitos dos compañeiros lle faltou esa parte que é a lealtade para traballar ben con xente de outra cor política. A día de hoxe o único que sabemos que os dous concelleiros do Bloque van a votar pola candidatura do Partido Socialista. Creo que estamos dentro dun ciclo pouco favorable para o Partido Popular en este momento e do que temos que reaccionar, non? Probablemente se conforme un tripartito en Cambados e aquí a clave xa hai 4 anos, igual que este ano, é este partido independiente, Cambados Pode, que basicamente traballou, digamos, pois o voto do Partido Popular. Eu creo que o 70% do voto que tuvo